Cabaleiros con jabalina. Temos que meter o pau no aro para así ganar puntos. Arqueólogos. Estamos buscando huesos e a ver se encontramos algo. Carreiras de sacos ou lanzamento de discos son algunhas das actividades que forman parte do proxecto Sabela Viaxa no Tempo e que organizou o Colexio de Rubiáns para recibir os seus alumnos na primeira xornada de cole, algo habitual neste centro Vilagarcía cada ano coa temática elexida, e este curso é a historia. Entonces os xogos van orientados hacia darlle un aire de historia. Facemos tamén promoción de hábitos saudables, entonces xa o primeiro día xa se teñen que mover, xa teñen que estar xogando. E despois cada ciclo vai a dedicarse a centrarse máis nunha época. Os de infantil se van a centrar máis na prehistoria, primeiro e segundo na idade antiga, terceiro e cuarto na idade media e os maiores de quinto e sexto na idade moderna. Que cada uno es de una línea del tiempo. Cada uno hace una cosa parecida a la línea del tiempo. Vamos a facer xogos que consisten no que vamos a aprender este curso todo o cole, que de idade antiga, da prehistoria e demais. Unha xornada divertida que para a maioría fixo moito máis levadeira a volta ao cole, aínda que parece que estes rapaces son tan aplicados que non lles fai falta. Si, tiña moitas ganas de volver á clase. Por que? Porque tiña ganas de volver a ver aos meus amigos, curiosidade por saber que profe me tocaba. Pois porque na casa aburríame moito. Prefería empezar el cole. Por que? Porque me divierto mucho con mis compañeros. Estou cos compañeiros e aprendo cousas na clase. Aínda que sempre atopamos algún que outro que preferiría esta mañá quedar entre as sabas e seguir desfrutando das vacacións. Porque aquí la gente se aburre, porque los profesores hablan, y hablan, y hablan, y hablan. E en vacacións que facías? Igual. Yo ir a Luxemburgo y bailar en frente de mi teleplana. Con este novo proxecto baseado na historia, o Colexio de Rubiáns pretende conseguir o éxito acadado co proxecto do ano pasado, o Mar de Sabela, centrado no mundo mariño e co que veñen de gañar o Premio Proxecta da Consellería de Educación.